Cada verán a poboación de Sanxenxo multiplicase por 6, superando os 100.000 habitantes, un crecemento de persoas que fai necesario reforzar moitos dos servizos da vila, entre eles a sanidade. Para iso, a Consellería reforzará con 4 prazas o Centro Médico de Baltar. Para garantir que estas prazas se cubran, o Concello e a Xunta asinaron un convenio para poñer unha vivenda a disposición dos médicos que acepten esas prazas de reforzo durante o verán. E non queremos por aquelas persoas que veñen de fora a visitarnos aquí durante o verán, pois perxudique, digamos, a sanidade cara aos nosos veciños. E con isto é un reforzo moi importante, solamente falta a voluntad dos médicos que queiran por vir a estar aquí. Eu creo que a etapa que aumenta a población tamén é ben que os médicos poden disfrutar tamén dun concello e dunha zona de mar no Salnés por maravillosa para poder estar, incluso pois, coa súa familia, porque a vivienda non vai ser unha vivienda para unha persona, pode vir un matrimonio, con fillos e todo, se tratamos de buscar que poida estar a gusto calqueres médicos que queiran vir aquí. A iniciativa terá lugar en Sanxenxo como programa piloto, agardando que se poida estender a máis concellos. Dende o Sergas sinalan que esta oferta podería atraer a profesionais de outras comunidades e dar resposta así aos problemas que teñen para topar médicos de atención primaria. Como este incremento poboacional, insisto, fai necesario un incremento de profesionais, queremos atraer de fora da nosa comunidade médicos que veñan a traballar a Galicia, médicos que veñan a traballar, neste caso, a Sanxenxo, e por eso, bueno, hai que aplaudir unha vez máis, insisto, esta iniciativa do Concello, do Alcalde, de poder poñer unha solución de habitabilidade para esos médicos e para as súas familias durante os meses que decidan vir aquí ao Concello de Sanxenxo a prestar o seu servicio. Estas 4 prazas permitirán cubrir as baixas puntuais por vacacións e reforzar o equipo sanitario, tanto no ambulatorio de Baltar como no de Vilalonga. O PAC temos tarde noite, pola maña non suele haber problema, 4 médicos e 2 médicos, entonces co reforzo de verán o reforzo farías en xornada de maña para axudar aos facultativos que xa están con un par de médicos e reforzo de tarde tamén con un par de médicos máis para poder atender a esa poboación. Unha vez asinado o convenio, o Concello pechará coas 4 vivendas os contratos de aluguer de xullo a setembro. Os médicos interesados xa poden solicitar este traslado temporal.